Pois moi bo día a todos e a todas. Imos a dar logo comenzo da rolda de prensa para render contas dos acordos de Xunta de Goberno como cada venres e poñerme logo o voso dispor para calquer pregunta que querades facer de ámbito local, nacional ou internacional. Empezamos cos primeiros acordos que teñen que ver ca área de concesión de licencias vencelladas a xestión de espazos cidadáns, dereito a vivenda e mobilidade de Jorge Duarte, como pode ser unha licencia para a legalización dunha ampliación de nave destinada al almacén no polígono da Costa Bella, para a instalación dun ascensor na rúa Ponte Pequena, para a rehabilitación dunha vivenda unifamiliar en Lobra, ou para un proceso de agrupación de parcelas, posterior parcelamento das mesmas para desenvolvemento urbanístico do sub-20 da Amanecida. Dende o punto 6 ao 67 son todos expedientes da área de Economía e Facenda de María Rozas, mayoritariamente, por non decir que casi absolutamente, de bonificacións e algunha denegación dentro das vías de exencións e bonificacións que permiten as tasas municipais. Logo, o que temos algunha estimación que hai tamén en materia fiscal de recursos de reposición presentados para buscar exencións contra impostos sobre ben inmobles no punto 68 e dúas desestimacións tamén de recursos diante de exencións no 69-70 e outra exención tamén sobre o aumento do valor dos terreos de natureza urbana no 71, que son casos particulares justificados en base ás propias ordenanzas. Hai o inicio dos trámites para proceder á recepción dunhas obras que se fixeron ao amparo do POS 2016 de mellora de pavimentación dos viais nas parroquias de Enfesta, Villestro e o Eixo, e tamén un inicio de evolución de fianza do que foi o proceso dos orzamentos participativos para o ano 2017. Hai tamén un cambio de titularidade dentro da Praza de Abastos, da área que xestiona Noa Morales, e hai a aprobación dun proxecto que era un proxecto moi demandado, como é a actuación en Batalla de Clavijo e anexas en dúas fases. Un pouco por ordenar, sabes que o procedimento que hoxe aprobamos o proxecto e en vindeiras xuntas de goberno traeremos o inicio da contratación. Hoxe o que se aprobe é o proxecto técnico desta obra que, como repito, é moi demandada, que vai en dúas fases, fase 1 e fase 2. A fase 1 cun orzamento de 526.000 euros, IBE engadido, e a fase 2 nun proxecto de 450.000 euros, tamén con IBE engadido. Xa falaremos del, non me vou a entrar a detallar as características técnicas dos proxectos, pero era algo que se levaba agardando de iniciar o proceso que acabe logo na contratación desta obra ambiciosa. Hai tamén a xustificación de todo o que tivo que ver co evento vencellado ao Camiño de Santiago, co Fairway, no 2017. Como sabedes, tivo un orzamento de 162.000 euros, dos cales 130.000 euros foron financiados pola Deputación da Coruña, o cal agradecemos dentro dese clima de colaboración que está permitindo vehiculizar moitas iniciativas na cidade. Hai tamén a resolución de novas residencias de creación artística, estadías técnicas en Agustín Magán para o curso 2017-2018, para o primer trimestre, cunha serie de compañías que van a realizar ali os seus ensaios e as montaxes das súas obras dentro da vocación que ten esa residencia de compañías da Sala Agustín Magán en Santa Marta, e que son un total de 6 compañías as beneficiadas cunha serie de datas neste primeiro trimestre do ano. E logo hai tamén unha boa obra dentro das urxencias da Xunta de Goberno que ten que ver esta xa fora no seu momento aprobado o proxecto, pero o inicio de contratación dunha obra que ten que ver co pavimentado de calzada do eixo das rúas Ponte Marzán, Sandino, Cruceiro do Sar, co cal se inicia hoxe a contratación e tamén cun orzamento ambicioso que son 585.936 euros, que se inicia
a contratación dentro de, podemos decir, da primeira contratación que se fai recén aprobados os orzamentos, aínda que sea de maneira inicial polo procedimento de anticipo de gasto, e que supoño que será pois, un pouco pistoletazo a outras licitacións que irán chegando unha vez que se foron aprobando os proxectos estas últimas semanas nas vindeiras xuntas de goberno. Hai tamén dúas solucións, dos solicitudes de subvencións, unha Consellería de Economía para a contratación temporal de persoas en risco de exclusión vencelladas ao programa Risga, e no cal solicitamos 28 persoas. Logo haberá que ver se se nos concede en que número a totalidade ou parte desa solicitude de persoas que normalmente teñen un contrato dunha duración inferior a veces a un ano e que están venceadas a estruturas municipais. E logo tamén ao Ministerio de Sanidade hai tamén unha solicitude de subvencións da área de Concha Fernández ao Fondo de Bens Decomisados por Tráfico de Drogas para proxectos de prevención, onde para un proxecto de prevención por os vindeiros 2 anos de 145.000 euros solicitamos unha subvención de 116.000, poñendo o Concello 20% restante. E isto é isto é a totalidade dos acordos de Xunta de Goberno. Se tedes algunha pregunta ao respecto de algún deles ou de algunha cuestión ou de outras cuestións, imos se queredes xunta, local e outros tipos de asuntos por manter o orde. Así que... Xunta de Goberno non tengo, si non vou ir a outros temas. Alguén ten Xunta de Goberno? Vale, pues empezamos temas locais. Veña. O BNG vende dar unha nota de prensa alertando de que o día 31 remataría a 8ª prórroga da hora e de que non se asine unha novena porque sería casi prevaricación. Quere primeiro pedir que se paralice o servizo da hora, o do Vilasto, pero da hora sí, e saber un pouco que pasa ca municipalización porque acumulan retrasos. Bueno, isto... Parece que estamos no día da marmota, non? Con estes temas. Eu non sei, por moitas rodas de prensa que se den e moitas cousas que se digan, eu vou a contestar o mesmo. Que retrasos acumula a municipalización dende que estivemos no proceso de cumprimento dunha sentencia judicial? A ver, non levamos continuamente no proceso de municipalización. O proceso de municipalización parámolo porque houve unha sentencia judicial que lle recoñeceu uns dereitos a outra empresa sobre unha licitación do ano 2011 e estivemos estes meses intentando executar esa sentencia hasta que quedou constancia de que a empresa non tiña interese en prestar o servicio. Ten interese, legitimamente nos creemos que non lle corresponde, de pelexar por unha indemnización polo que entenden que foi un dano no 2011 de non terlle adxudicado o contrato. No? Pero nós estivemos en cumprimento de sentencia judicial. Unha vez que hai unhas semanas a Xunta de Goberno recoñece que a mesa de contratación di que é imposible adxudicar a esa empresa, nos declaramos que non se puido executar a sentencia porque a empresa non tiña interese e retomamos a vía judicial que está en mans dos dous directores de área, tanto a asesoría xurídica como da área de Economía e Facenda, para resolver as alegacións que se presentaron a aprobación inicial, entre elas as do BNG, e volver ao pleno para a aprobación definitiva. Digo entre elas as do BNG porque está moi ben pedir a municipalización, pero logo habría que ler as alegacións que presenta a municipalización. Vale? Porque teño a impresión de que na municipalización todo o mundo di estar moi de acordo, pero logo nadie está interesado. Entón, me faime gracia estas solicitudes. E logo, e volvo a repetir o mesmo, non estamos en prórrogas formais, nin hai un proceso de prevaricación. Estamos nun mantemento de servicio. Porque se imos a recuperar, e volvo a decir o mesmo, servicio e a municipalizar, ou polo menos esa é a vontade, aquí hai traballadores que están prestando servicio. E se en estes momentos suspendéramos a prestación do servicio, esos traballadores dependentes dunha empresa se quedarían na rúa. E en principio teñen dereitos de subrogación no novo servicio municipalizado, polo menos inicialmente. E, polo tanto, a lógica di que se imos a municipalizar non podemos interrumpir para deixar os traballadores na rúa. Isto o digo porque xa o dixen varias veces, pero é que parece que sale moi barato decir este tipo de cuestiones, de que non queremos hora e grúa, e moi popular, e por outra banda instar a municipalización,
E eu pregunto, que faría o señor Cela se tivera responsabilidades de goberno? Porque a mí me dá a sensación que non faría o que logo diden da oposición. Se ti queres municipalizar, suspendemos. É que se dilatou no tempo que estivemos intentando cumprir unha sentencia judicial por unha adjudicación irregular que comenzou no 2011 co bipartito e rematou no 2012 co Partido Popular. E a empresa ao final non ten interés en prestar o servicio, pero non o quería explicitar. E agora seguimos ca mesma teima. Se nos pide municipalizar, pero se nos pide interrumpir o servicio. Eu non o entendo, porque se ao final municipalizamos, os traballadores teñen dereito a ser subrogados en primer lugar. Logo xa estarán expostos a unha regularización de emprego vencellado á sociedade, pero teñen dereito a ser subrogados, que os deixamos na rúa. Non sei. Suspendemos o servicio para logo retomalo cos traballadores sin dereitos de subrogación e logo volver cando a idea é no momento en que os directores de área podan resolver as alegacións que entre eles foron presentadas polo BNG e polo PSDG poder ir a pleno a aprobación definitiva. E dito isto, a postdata vai en que queda moi ben pedir a municipalización, pero se tanto interés tes en a municipalización non das unha pelexa cunhas alegacións de fondos xurídicas que parece que non teñen moito interese en que haxa municipalización. Isto digo porque aquí se licitan todos os contratos e só se lle pide ao Concello todo o que non se lle pide as contratas. É dicir, para municipalizarse non está pedindo unha serie de garantías, unha serie de cuestións que nunca se piden en ninguna mesa para ninguna licitación. É curioso, sorprendente. Bueno, a mí me consta que levan semanas traballando o director de asesoría xurídica e a directora de área e que están traballando todas as alegacións que foron moitas, foron de grupos políticos, foron de outras empresas e hai que resolvelas. É dicir, me consta que son eficientes e xente moi formada no xurídico e no económico. Cando estén enfocadas a resolución das alegacións, irá a pleno para contestar as alegacións e para aprobar definitivamente a municipalización e a posta en marcha. Eu canto antes políticamente mellor, pero me consta que está a ser un traballo importante porque os grupos e outras empresas se tomaron moi en serio as alegacións. Pero logo piden a municipalización. E mentres vais asinar unha novena prórroga? É que non hai prórrogas formales, estáse dando continuidade ao servicio, non hai prórroga de contrato. O contrato está anulado e a empresa que en teoría lle correspondería non quere prestar o servicio. Nos mantemos a prestación de servicio igual que outros servicios que se estiveron prestando estes meses sin contrato e que ahora están regularizados, como centros socioculturais ou como axuda no fogar. Non se suspende o servicio, porque senón os traballadores quedan sin dereito de subrogación. Entón, non hai prórrogas formais, vaise co acordo para seguir mantendo a prestación do servicio, non unha prórroga formal. Non sei, faremos o que diga a asesoría xurídica. Por ela nos guiamos, menos mal que a temos. Yo quería preguntarle por el cruce de cartas con la consellera Tel Vázquez sobre Sí. el calendario de los accesos. Quería saber un poco qué es lo que le ha trasladado. Bueno, pois en ese intercambio epistolar atípico, porque eu son unha persoa accesible, simplemente respostei ao que era unha petición dela de que eu de alguma maneira me interesara por unha serie de cuestións que a ela lle preocupaba respecto ao que é un pouco a labor do Concello no que ten que ser a execución dos accesos á nova intermodal, non? Digo isto porque a min tanto o formato da misiva como logo que esas misivas se transparenten en tempo real mediáticamente, non sei se buscan solucionar problemas, trasladar preocupaciones ou simplemente xerar debates mediáticos, como parece ser o caso. Entón, eu o que lle pediría a conselleira é que, como sempre que me ten chamado, teño respostado e se ten algunha preocupación tan só me ten que dir, non? A escenificación da carta, en este caso, e pois non resulta o máis áxil. E nada, nos que lle contestamos? Pois que o Concello está facendo o seu traballo, que ten o seu cronograma, que está o director de área Ignacio Cerrada con ese tipo de cuestiones e que non se preocupe, que o Concello vai facer o seu traballo, que é o que levo dicindo, non? Outra cousa é que parece que hai, de verdade, é dicir, unha obsesión con que o Concello non vai facer o seu traballo e trasladar eso públicamente de maneira permanente, non? Un pouco de lealdade institucional non estaría mal. O luns hai unha reunión
recuperación do parque. Sí. Que agardan saber se a proposta formal do Concello vai ser Salgueiriños ou non. Non tanto a ubicación, nos hai un traballo que, como sabedes, que quedou de alguma maneira en stand-by, pero que había un principio de acordo, tendo o servicio que nos temos de emerxencias, que ese servicio sirva de alguma maneira do xermen do que sería o servicio comarcalizado, non? Ao final, depois de moitos meses de traballo, tanto con Diputación como ca Xunta, había un principio de acordo, e eu supoño que o luns o que deberíamos poder escenificar é que ese acordo xa é firme e solventar o principal problema que ten todo o proceso de comarcalización, que se chama tasa de reposición e que se chama poder contratar a maior número de efectivos para prestar o servicio na comarca, facelo dentro do Concello de Santiago e que se nos autorice, porque a día de hoxe a tasa de reposición non nos autorizaría a ampliar esa plantilla, non? Non lembro exactamente o número de efectivos que aparecían no cronograma, pero estaba claro que estaban fora da tasa de reposición. Se ten falado estes últimos meses co vicepresidente Rueda, el sabe que ese é o principal problema, está disposto a intentar buscar algún tipo de exención, dada a excepcionalidade do caso en Madrid, da man do Concello, e, bueno, ese é o vieiro, non? Ese é o vieiro. Bueno, eu son bastante optimista, cóstame que hai vontade política, polo Concello sempre a houbo, a pesar de que nós temos o servicio de emerxencias cuberto, entendíamos que outros concellos, como pode ser Ames, con edificios en altura, ou Teo, con edificios en altura na zona dos Tilos, ou, no caso de Vedra, que está nunha zona de sombra da prestación dos servicios de emerxencias, era necesario de alguma maneira que exercéramos esa función. E foi unha prioridade que marcou a Mancomunidade e na que leva traballando Xanduro, cóstame que moito, e o servicio de bombeiros. Bueno, eu agardo que cóstame que hai interese en que Santiago nesta nova etapa sexa a primeira área que teña ese novo servicio comarcalizado, e máis alá diso sigue nos preocupando a cosa da tasa de reposición, pero me consta que tamén hai vontade por intentar desbloquealo. Bueno, o primeiro é de sorpresa por non ter tido constancia oficial desas sancións, e digo de sorpresa porque xa se teñen celebrado varios encontros do concelleiro Xanduro cos responsables da Consellería de Medio Ambiente, na que se ten trasladado o que ao noso entender estaba a ser un cumprimento das condicións do permiso autonómico dado a esta explotación, non? Esta é unha explotación que funciona con autorización autonómica, xa dende hai unha serie de anos, que nos entendemos que non se está axustando esa autorización, que entendemos as reivindicacións dos veciños, que as estamos acompañando ao longo deste último ano, e entre ese acompañamento aconteceron varias reunións para denunciar o que entendíamos que eran incumplimentos, e que nos alegramos que a Consellería adopte medidas e que de alguma maneira lle dé a razón aos veciños. Nos sorprendemos que non se nos tivera comunicado, porque a última xuntanza foi hai uns poucos meses. O Concello oficialmente a día de hoxe nos estamos intentando poñer en contacto cos responsables da Consellería para que se nos comunique. Nos, dependendo do grado de incumplimentos, no momento en que os teñamos, como administración, temos unha actitud proactiva para valorar todas as posibilidades, de seguir ca nosa posición de reivindicación en apoio aos veciños ou tamén non descartamos incluso nunha posición de máximos de poder chegar a revocar autorizaciones municipais que se derivaban da autorización autonómica. Sabedes que aquí non hai competencia directa do Concello, o Concello vai a rebufo do que é unha autorización de ámbito autonómico, pero si verdadeiramente o propio ente autonómico detecta que está habendo incumprimentos, nos os valoraremos e non descartamos nada, non? É certo que o mellor é moi utópico pensar en revocaciones de permisos locais, pero hai que ver que grado de incumplimento está a ter a explotación. Nos de momento non temos comunicación oficial, máis do que supemos pola prensa, non? Eu creo que a plataforma está facendo un bo traballo de sensibilización e eu creo que a labor, en este caso, do Concello é acompañalo, non?
e teño as miñas dúbidas sobre no seu momento cal foi o papel do Concello na tramitación do permiso e porque non se adotou un papel máis crítico do que podía supor este tipo de explotacións en termo municipal. Eu creo que está moi ben rexenerar explotacións de canteiras. Onte aínda recibíamos os alumnos do Rosalía gañar un premio por unha investigación sobre os tecnosoles, pero o problema non é eso, o problema é cando non rexeneras en estricto senso, senón que estás utilizando as canteiras como verquedoiro de sustancias que ninguén carría na súa casa. E iso pode ter unhas consecuencias de filtraciones a caudales, de impacto medioambiental importante. Entón, eu creo que a Consellería ten que facer o seu traballo. Temos un problema en Miramontes, o Concello tenlo trasladado, creemos que os veciños están totalmente no camiño correcto, hai unha preocupación xustificada e nós o que vamos a pedir, hoxe me consta que se vai pedir formalmente o expediente aberto para valorar no municipal que medidas podemos adoptar dentro do que foron os permisos secundarios municipais. Non descartamos nin abrir un expediente en último caso de revocación se os incumprimentos foran graves, do que foron as autorizaciones locales, que son secundarias, digo, porque é importante a autonómica. Pero, bueno, nós non imos a facilitar que haxa un uso como que está vendo na cantera de Miramontes, porque nos parece que pode haber unha irresponsabilidade manifesta no medio ambiental ali. Ayer la Xunta anunciaba 20 novos centros de salud. Perdón? Ayer la Xunta anunciaba 20 novos centros de salud y desde Benega hablaban de que no estuviese entre ellos el de Conxo, sería como una discriminación hacia Santiago. Non sei se comparte esa visión. Bueno, a demanda do centro de Conxo é unha demanda histórica da cidade, que aínda hai pouco a petición do PSOE se aprobou un acordo plenario solicitando o centro de saúde en Conxo. Esa é a posición de reclamación da cidade, pero tamén, eu teño dito nos debates plenarios, constanos que a Xunta entende que a construción do centro de saúde de Galeras o espacio asistencial de primaria na cidade está cuberto e non oculta que non é prioritario o centro de saúde de Conxo. E, polo tanto, nós sí que apoiamos que é necesario o centro de saúde de Conxo, pero tamén somos conscientes de que a Consellería nos ten comunicado que a posta en marcha do de Galeras polo número de tarxetas sanitarias, pois entenden que se cubre de alguma maneira a nivel municipal a prestación de primaria, nós non o compartimos, e que non o entenden como prioritario. Non sei se vai estar en esos 21, eu supoño que non, o contrario sería unha sorpresa. É certo que en pleno sí que se ten aprobado solicitalo. Saber como está a tramitación de Castro Andouro e Patillo de Manches, un pouco a obra estrela de Dusi. Pois está aprobado o proxecto, está aprobado a ficha da EDUSI e queda por traer a Xunta de Goberno que sería inicio da licitación. Eu coido que igual que se trouxo hoxe o viario Ponte Marzán Cruceiro do Sar, nas vindeiras semanas se irán traéndose esas obras. Cóstame que están pendientes de fiscalizar e que hai moita carga de traballo nos servicios económicos e de contratación. Estaría rematado para iniciar a licitación unha vez que nos den ok e a traemos a Xunta de Goberno. Eu neste primer trimestre supoño que iremos traendo de maneira regular todas as semanas inicios de contratación. A idea é poñer a maquinaria de obra pública en marcha xa dende a aprobación inicial do orzamento para conseguir facer deste ano o ano da obra pública na cidade. A cousa é se o conseguiremos, pero eu son optimista. Cóstame que temos a Rafa Peña perseguindo os seus expedientes como se foran o amor da súa vida. Eso é garantía de éxito. Nada máis? Unha pregunta máis, non? Bueno, pois ten un bo fin de semana, non vos molledes moito.